parece algo abondo grave. O grupo por chantada levará ao vindeiro pleno da corporación dúas iniciativas. Está previsto que esta sesión teña lugar o vindeiro luns 8 de xaneiro. O voceiro deste grupo exixe a través dunha das mocións a transparencia e a actuación contra o edificio da Praza de Santa Ana que se atopa actualmente en situación irregular e que é propiedade da Sareb. Desta maneira, a CUP volve a incidir nunha problemática que xa fora levada ao pleno en varias ocasións, tamén por parte do PSOE. Entre outras cousas, exixen un informe xurídico da situación do contencioso aberto arredor desta construción e tamén dun informe técnico sobre o estado do edificio. Por outro lado, trasladan ao debate local os problemas das listaxes de espera e denuncian a crecente privatización da educación preescolar por parte do Goberno Popular da Xunta. A idea é que o Concello se una á reivindicación dun servizo público de calidade en galego no medio rural. A relación que teria que ter se só se aceita o